Atopámonos na reta final do 2011 e nas portas do 2012, época de balances anuais tamén para os sindicatos. Para unións agrarias foi un ano complicado debido, entre outros factores, aos baixos prezos do leite e a suba dos insumos ben sexa gasóleo ou penso, que deixaron perdas importantes nas explotacións de arredor de 8.000 euros de media. Nos pon a explotación media en Galicia de leite, calculamos que as perdas poden oscilar en torno máis menos uns 8.000 euros anuales. Non? E iso ben derivado por a falta de precios. Hai que recordar que, por exemplo, ahora na Bretaña acaba de firmar un contrato homologado entre pois, os, os productores e a industria unha media para a partir do mes de xaneiro do 0,33 e nós todavía seguimos con respecto a esas referencias pois, entre 2, 3, 4, 5 céntimos por debaixo dependendo dos produtores, das circunstancias e das industrias. Por lo tanto... Nesta cuestión, en o sindicato queda pendente organizar a produción, contratos mediadores e de posta en marcha para estabilizar a situación nas explotacións láteas. Quedou unha parte feita do anterior goberno, esta parte vamos a, a, vamos a exigir ao novo goberno que tamén a faga, porque entendemos que vai a, a, a mitigar dun xeito ou do outro destas perdas que estamos falando. Non? Temos... En canto ao sector cárnico, o sindicato define a situación de crise permanente. En carne, levamos que a crisis permanente, desde que eu recorde co, co tema desta, de desta, de estancamento de precios, certo é que parece que houve pequeno repunte, pero estamos falando de, de céntimos de euro eh, por, por temas estacionales, pero, pero, pero os precios na, dos, dos becerros nas explotacións pues, pois, siguen sendo moi baratos para a calidade que ofrecen o, consumidor. En canto ao sector vitícola reclaman os contratos homologados e en viño a falta de, de inda que nesta denominación e fago un inciso houbo <coughs> unha estabilización no precio da uva eh, ou a desarticulación do tema de contratos homologados nos pode levar a eh, que volvamos a precios eh, olvidados de fai moitos anos Por lo tanto, desde Unión Sagrada o que si sí temos claro é que ten que haber unha estrutura de negociación permanente entre produtores entre industria bodegas, bueno, todo o tema de, de elaboración e transformación, que ten que haber unha relación estable, que ten que ser unha relación mm, escrita e que ten que haber precios escritos. En canto ao ano que se presenta, o sindicato prevé un 2012 complicado. O desexo sempre é que vaya todo a mellor, evidentemente, non? Sin encima que estamos Navidades, o desexo é que vaya todo a mellor, pero, pero ven un ano agrario complicado, porque é un ano, xa digo, de transición, de desaparición a PAC, vai a vir outra nova e entonces este tema de incertidumbres genera nos produtores pois situacións incómodas e que nos pode pois levar a andar dando bandazos moitas veces sin saber cal é o camiño correcto. Por lo tanto, esperemos que deixamos o novo goberno que acerte. Nos gusta tampouco hai que pero nos gusta a creación do Ministerio de Cultura, non pasa nada, reconocelo é certo, o, que, que se chame, o que se ide o nombre o que é, pues, nos parece bon, pero o que desexamos é que acerte, pero que tamén ten moitos deberes pendientes e que o que ten que facer xa é poñense a traballar, porque hai moitos temas, moitos temas pendientes, o mismo que a Consellería de Medio Rural, que estaba descargando de xeito cómodo na anterior etapa hacia toda a Ciudad de Madrid, e iso acabouse. Agora temos, que, temos competencias, e dentro das competencias temos que poñelas encima da mesa e temos que actuar con esas competencias que temos para que o sector primario pois poda ser un elemento estratégico como é nesta comunidade autonómica, autonómica en un elemento de generación de emprego como é, pois, por exemplo, no sector do leite e non mirar para outro lado. Por lo tanto, dicir que aí hai cousas pendientes e que hai que facerlas.